O Conselleiro do Mar pon en valor a conserva galega dende Outes. Nas instalacións da empresa Conserva Sotavento salientou a importancia do produto do mar galego como o azul de Portosín. Galicia conta cunha tradición no sector conserveiro arraigada dende hai séculos. Para poñer en valor este oficio e as empresas del, o Conselleiro do Mar visitou hoxe as instalacións de Conserva Sotavento, en Outes, dende onde puxo en valor a importancia na comunidade dos produtos de calidade galegos. Para Alfonso Villares, a gran calidade dos produtos como o azul de Portosín sitúan a Galicia e as súas conservas como principal activo económico e alimentario. Falamos da nosa terra, falamos dos nosos concellos, da nosa xente do mar e que levan adiante para o consumidor produtos de altísima calidad, produtos moi nutritivos, produtos ademais con preparacións que son fáciles para o consumidor. Eu creo que a marca de Galicia na alimentación é indiscutible dentro do noso país e fora do noso país, e en ese sentido nosotros temos que seguir poñendo en valor ese aspecto. Temos en Galicia o mellor pescado do mundo, temos en Galicia pois aos mellores mulleres e homes que tratan o pescado, xa na súa pesca, xa na súa extracción, tamén na súa elaboración, na súa conservación, polo tanto, creo que en ese sentido temos que felicitarnos porque empresas como Sotavento e a súa xente que están a levar adiante este traballo conxuntamente con todos os seus proveedores sigan poñendo en valor a Galicia e nos sigan poñendo en valor a todos nós. Conserva Sotavento conta con máis de 20 traballadores expertos no sector e só opera con alimentos de primeiras calidades. O seu principal obxectivo comercial é asentarse en España e países da contorna para así saltar a mercados como o de Estados Unidos. Queremos conseguir que a sardiña desestacionalizala, conseguimos un formato que cada vez se acerque máis ás tendencias dos consumidores e poñer en valor un produto de cercanía medioambientalmente sostenible e altamente nutritivo. Queremos poñelo en valor porque temos a convicción total de que o vale, de que pensamos que é un produto de estrella. Empezamos cun mercado sempre apostando por un poquinho que era o noso xoguete, non? Pois tamén empezou como un noso xoguete, apostando por locales, empezamos, ahora estamos en toda España, xa tocamos algún país, e a nosa idea sempre é sacar a marca Galicia, porque ao final é moi fácil sacar unha marca que se chama Galicia ao mundo, sacar a Estados Unidos, que é o noso principal objetivo ahora mesmo. Na visita ao lugar participou tamén o alcalde de Outes, que salientou a labor de Sotavento a hora de empregar materia prima de proximidade. Creo que é importante que as empresas e que as iniciativas como esta que pechan ou tratan de pechar o ciclo da produción, neste caso pois utilízase en boa medida materia prima tamén da comarca, neste caso sardiña de Portosín. É moi importante tamén que haxa mecanismos de apoio, como foi en este caso o GALP, o Grupo de Acción Local Pesqueira, que mediante un proxecto pois financiou a adquisición de nova maquinaria para a mellora do proceso productivo, non? Eu creo que eses son os pasos que temos que dar e dentro do Concello, pois humildemente, evidentemente, pois o que queremos é seguir apostando e apoiando tamén este tipo de iniciativas e poñernos pois ao servizo das mesmas, non?